A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, algo que che pide volverte a topar. Terra de lecer, terra de soñar, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. A forza non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Benvidos a todos a fase final da alpin masculino da ciudad de Cataluña. A continuación, temos a presentación de ambos conxuntos por parte de Obradoiro, número 7, Pablo Barreiro, número 9, Sasa Pagari, número 12, Carlos Castro, número 14, Dani Fuentes, número 8, Tomás Rodríguez, número 21, Gonzalo Ferrol, número 22, Jorge Martín, número 24,
por parte do conxunto de Básquet Coruña. Número 3, Pablo Abray. Número 4, Sergio Noval. Número 6, Nicolás Novellas. Número 10, Diego Abray. Número 17, Antón Iglesias. Número 19, Mateo Cantore. Número 21, Luis Ibáñez. Número 22, Nuno Casales. Número 24, Mateo Varela. Número 29, Juan Silva. Número 79, Manuel Cristal. Número 31, Pablo Fernández. Adestradores, Thiago Marías, Efraín Ganga e Pedro Muñoz. Recórdase do público asistente a prohibición de uso de buceras reducidas. Buenos días. A todos vamos aquí para disfrutar de un gran partido. Por a nosa parte, faremos todo o posible para poñer o máximo esforzo e tratar de minimizar os nosos erros. Ainda así, é probable que nos equivoquemos, como poden facer os xogadores ou adestradores. En todos os casos, os pediremos respeto, empatía e deportividade. No caso de que isto se suceda, a maior medida insistionando será a través da empatía e despois tamén nada, só deseando moita sorte, un bo partido a todos e que salga o mellor posible. Moitas gracias a todos. Terra de lecer, terra de soñar, algo que te pide volverte a topar.
motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada.
motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada.
motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, algo que che pide volverte a topar. Terra de lecer, terra de soñar, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. A forza non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada.
A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada.
A motivación non para. A enerxía non para.